nos significados que poden conter as dúas palabras sobre este patrimonio inmaterial fundamental da nosa historia, que é a nosa cultura musical. En Galiza non existía, non contábamos con ninguna obra feita dun xeito tan rigoroso a hora de analizar os instrumentos tradicionais, feita con tanta profundidade e detemento a hora de afondar en todos os aspectos que compoñen ese mundo, a súa maneira de tocalos, a súa evolución e demais. Constitúe, por tanto, un exemplo importantísimo de traballo a prol da recuperación e posta en valor dunha importantísima parte deste patrimonio cultural deste país, desta nación, no que, insisto, nos sentimos tamén comprometidos na área de cultura e de educación. Traballamos na medida en que podemos, e así o levamos feito durante estes anos que goberno na Diputación de Lugo, en potenciar na medida do posible a nosa música tradicional como un elemento importantísimo dese patrimonio inmaterial en tres sentidos fundamentais. Un, en traballar coa base, cos alicerces fundamentais de calquera patrimonio cultural, neste caso tamén do patrimonio musical, da nosa música tradicional, un proxecto no que nos acompaña a Caixa Galiza que permite que os grupos de música tradicional da provincia de Lugo teñan a posibilidade de actuar, e actuaron moitas veces. Presidente, director xeral, vicerreitor, gracias a todos e a todas por nos acompañar neste acto de lanzamento terceiro que facemos unha secuencia que xa desde finais de xaneiro que continuará durante este mes de febreiro e probablemente principios de marzo, unha secuencia dicía por todas as cidades galegas e que incluo, isto vai ter moito máis recurso. Un libro non se ten por que botar a súa fase de lanzamento as primeiras 2, 3, 4 meses, senón que se o Pablo lle levou 16 anos traballo de fondo, non vamos a escotar tampouco a posibilidade de apresentarlo públicamente nos últimos meses, porque sería, en fin, sería desperdiciar capital. Digo 16 anos e serven para dar a primeira das duas características que quero dar desta obra. E a primeira que é unha obra magna, unha obra magnífica tamén, unha obra de magnitude, unha obra que ten por trás esas 16 anos de traballo, vale tamén para fazer unha referencia do tóxico, 16 anos de traballo do Dr. Maceo no 69, está desde os 20 anos traballando nisto, portanto, eu creo que é unha vocación xa. Van a 2 anos na que fui invitado a formar parte deste interesantísimo proxecto. A meta que se me encargou foi para min unha satisfacción, xa que representaba traballar nun campo verdadeiramente apaixoante e que en parte coñecía os instrumentos musicais, nada máis e nada menos. O deseño etnográfico, a parte que a min toca, tal como o definimos, está aplicado a diferentes instrumentos ou situacións relacionadas coa música, que en algúns casos intentamos representar segundo a información da que dispoñemos, e nós mesmos de situacións que hoxe en día caeron en desuso e son imposibles de ver, a non ser remexendo na memoria dos informáticos. Boas tardes. Eu quixera empezar facendo, evidentemente, unha referencia a esta impresionante calidade deste volumen que temos hoxe aquí, onde Pablo Carpintero nos trae prácticamente todos os sons melódicos da nosa cultura e da nosa historia neste libro. El soubo darlle forma aos medios que a Consellería de Cultura e Turismo, a Axencia Gader e máis a Universidade de Vigo puxeron nas súas mans e darlles un sentido de verdade trascendente que nos permite asentar na sabedoría colectiva as formas espalladas da música popular, os sons que de algún modo nos identifican. No ano do libro da lectura, esta é unha magnífica obra que nos achega un dos obxectivos importantes sobre os que actuamos a máis da literatura de creación. Este libro ven a potenciar a liña informativa, aquela que nos ensina quen somos, onde estamos e que... Director do proxecto Rosel e vicerreitor das Relacións Institucionais da Universidade de Vigo, que tamén está aquí representando os 3 reitorados das universidades galegas.
Casi nada. Moi boa tarde, vicepresidente da Diputación, director xeral de Promoción e Difusión da Cultura, autor, diseñador, editor, editorial, amigas, amigos, moitas caras coñecidas, sempre un placer volver a ver novamente. Como vicerrector de Relacións Institucionais da Universidade de Vigo e coordinador xeral do proxecto Ronsel, a verdade é que estou encantado de estar nestas magníficas instalacións presentando esta magna obra, os instrumentos musicais na tradición galega, da que hai 2 volumes por aí para que poidades botarlle un ollo e, bueno, pois despois comparar se o que decimos é tan certo ou máis aínda do que estamos a comentar. Eu quixera agradecer moi especialmente ao vicepresidente por deixar facer este acto nas dependencias da Diputación e tamén parabenizar a Diputación de Lugo desde a súa vicepresidencia por iniciativas en defensa do patrimonio inmaterial como a Tradescola. Eu hoxe viña pensando no coche cara aquí unha idea que era que cada alumno da Tradescola ben podía apadriñar o nome dun instrumento e así de cara ao futuro, no lugar de chamalo polo nome de pila, chamalos polo nome do instrumento que lle poderíamos considerar. Hai bastantes instrumentos para escoller e eu deixo-vos aí o reto para a xente da Tradescola. O noso país está moi caracterizado por un riquísimo patrimonio inmaterial. Bueno, xa expliquei moitas veces por aí, porque polo visto está xerando bastante interese, e a verdad sorprendemos bastante, pero bueno, parece que a xente lle gusta, por algo será que a xente está interesada na súa cultura, e deso vai este libro, vai dunha parte importante para os galegos, porque despois de falar con moita xente por aí adiante, desde logo unha das impresións que se sacan inmediatamente é que os galegos precisan da música, e que agora estemos nunha sociedade na que a música nos ven de todos os sitios, non? Calquera sitio que hai música ambiente, ou antigamente eso non era así, a música había que facela a xente para a xente. Entón non é extrañar que esa falta de medios para escoitar música, que houve hasta aí ben pouco, permitise que en Galicia se conservasen, eu diría casi unha infinidade de instrumentos musicais útiles sonoros. Deso vai o libro. E o libro contén varias cousas que estaban sin facer. Unha delas, por exemplo, é a introducción dos instrumentos musicais na clasificación técnica occidental, na que se usa na ciencia. É unha cosa que estaba sin facer e que